Bueno, imos aprender algunhas cousiñas para saber buscar en Google cando temos que facer un traballo ou cando queremos consultar calquera cousa que nos interesa, vale? O primeiro, escribir as palabras en castelán, vale? Por que? Porque saen moitísimos máis resultados. Oxalá houbera máis cousas en galego, pero non hai. Entón, cando a palabra en galego que poñemos coincide con algunha palabra que existe no portugués, sí que atopamos moitos resultados. Pero, se non é o caso, por exemplo, imaginade purines, en galego dice xurros. Se poñemos xurros, normalmente o que saen son cousas que non teñen absolutamente nada que ver co que estamos buscando, vale? Entón, hai que intentar poñelo en castelán, que neste caso sería, pois, purines, ou estiércol, por exemplo, vale? Entón, sí que xa nos saen moitas máis cousas, que teñen que ver co que realmente, pois, estamos buscando, de acordo? Imaginade que o que estamos buscando é un texto, pois non sei, por exemplo, temos un texto que non lembramos, o profesor dixonos hai que recoller as fontes de información e nós esquecímonos, vale, de recoller a fonte de información. Entón, se poñemos un texto entre comiñas, busca exactamente ese texto, vale? Entón, imaginade que temos este texto, pero unha captura de pantalla ou algo así, bueno. Copiamos, isto me parece que sabedes facelo, unha frase textual, vale, dese texto. Agora imaginade que eu non estou en internet, non teño este enlace, vale, estou na miña casa con unha fotocopia e tal, teño ese texto e quero buscarlo en internet. Bueno, pois para buscar unha frase exacta poño entre comiñas, vou pegar a frase exacta, vale? Entón búscame exactamente a noticia que teña ese texto en concreto. E por aquí non sería moitísimo máis fácil atopar pois a noticia da que sacamos ese texto. Que máis? Por unha banda, iso, poñer as palabras en castelán, por outra o tema das comiñas e por outra poñer as palabras exactas, vale? Porque se en vez de poñer purines ou esterco poñemos caca de la vaca, aínda que poñamos en castelán, tamén sainos un mogollón de chorradas que non ten nada que ver co que estamos buscando. É dicir, dous pasos importantes. O primeiro, poñer as palabras en castelán. Claro, é moito mellor en inglés, pero supoño que non controlaredes tanto inglés como para buscar en inglés. E, en segundo lugar, poñer as palabras técnicas, as palabras exactas, palabras que non teñan significados diferentes ou, bueno, eso, que señan o máis específicas e científicas posible. Vale, que ao principio o que podemos facer é, se por exemplo non sabemos como se dice purins, pero sabemos como se dice caca de la vaca, pois ir mirando nestes artigos a ver se en algún pon como se chama a caca da vaca, vale? Bueno, agora imos ver como se busca cando coñecemos o nome dunha páxina. Imaginade que sabedes, porque tedes anotado na libreta, que pois eu estive traballando cunha páxina que se chama passwoman.net, vale? Esta. É que estiven falando dos coidados dos neandertais, e tedes que buscar en todo este sitio, esta páxina que trae, tantísima información, onde falaba dos coidados das persoas enfermas e demais na prehistoria, vale? Bueno, pois entón, eu quero que me busque Google nesta páxina, vale? Entón, póñolle diante o comando site, e pegadiña a dirección da páxina, vale? E diante, con espazo de separación, poño o que estou buscando. Cuidados, en castelán, vale? Cuidados. Doulle a busca e búscame dentro de passwoman.net, dentro desa páxina, onde falaba do coidado das persoas, que Vale? Entón xa non teño que andar buscando e buceando en toda a páxina, senón que me chega con mirar neste sitio en concreto. De acordo? Hai outra forma de tamén buscar, por exemplo, imaginade que quero saber en que partes de... Vou entrar en un sitio en concreto, por exemplo, evolución humana. Quero saber que se en todo este rollo que está poñendo aquí, que non o quero ler porque me leva moitísimo tempo, quero buscar se aparece en algún momento a palabra muller, vale? En castelán, mujer. Entón, doulle as teclas control e F ao mesmo tempo. Estoulle dando dinlle a control e F, saeme esta ventaíña e aquí poño mujer. E xa me sae que hai 8 veces que se dice a palabra muller neste documento, vale? Aí saíame a primeira.
as dúas primeiras, vale? Se lle dou aquí, vaime buscando onde sae a palabra mujer, vale? E así xa non teño que ler todo eu, de acordo? Coas teclas control F. E por último, cando quero utilizar Google como un diccionario, bueno, ás veces teño sorte, poño a palabra que queiro que me busque no diccionario e xa me sae a definición, pero outras veces non. Se vos pasa iso, poñedes diante define dous puntos e a palabra que queirades buscar, por exemplo, esternocleidomastoideo, vale? E xa vos utiliza como un diccionario Google. De acordo? Bueno, espero que vos fora de utilidade.